O Centro de Investigación en Tecnoloxías Novas e Industriais, CITENI, da Universidade da Coruña, está integrado no campus industrial de Ferrol. O CITENI é un centro que salienta pola súa transversalidade. Desde os nosos laboratorios realizamos investigación de vanguarda e creamos tecnoloxías de alto impacto tanto para o sector naval como para a industria en xeral. Cabe resaltar o compromiso do persoal investigador que aquí traballa, recoñecido pola súa excelencia e pola súa calidade. Destacamos en áreas clave como a eficiencia enerxética, as tecnoloxías oceánicas offshore, os xemelgos digitais, o desenvolvemento de materiais avanzados ou a electrónica orgánica. Desde o CITENI apostamos pola transferencia tecnolóxica eficiente e ofrecemos solucións de vanguarda aos retos actuais do tecido industrial. Así fortalecemos a competitividade de Galicia no mercado tecnolóxico global.